Cubiza. La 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 lelo la lelo la la. La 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 lelo la lelo la la. La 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 lelo la lelo la la. Cubiza. A Asociación de Custodia de Territorio Brexa é unha asociación que a formamos no ano 2017 en Carral. Creouse unha especie de entusiasmo no proxecto e houve como un movimento de que, tiñamos que participar, que tiñamos que ter a nosa propia asociación. E empezamos a traballar fundamentalmente con terreos públicos que están á beira do río Brexo, daí ven o nome da asociación. Un pouco máis que un regato, empezamos a facer actividades con alumnos do colexio, fixemos plantacións de cerdeiras, eliminamos invasoras, e estamos traballando con un convenio un tanto precario co Concello de Carral durante uns 4 anos. Pero chegou un momento que ese convenio caducou, seguimos traballando en precario un par de anos máis, pero víamos que eso non tiña moito futuro e decidimos intentar buscar un proxecto propio noso que tuéramos o control e empezamos a buscar terreos que nos foran asequibles para empezar a traballar. Carral é terra de panadeiros, e nese río Barcés e tamén no río Brexa, cada 500 metros prácticamente hai un muiño. Entón, un pouco investigando, eu vin que a miña familia tamén tiña algún terreo ali, e de feito tiñamos en propiedade os restos do muiño. Constaba dunha presa que reteña auga, e como ali hai pouco desnivel, dunha gran canle que acumula auga e que levaba auga hasta un punto onde houbera unha certa caída. E ali estaba o muiño que era da miña familia. Ese muiño, quedaban os restos, pero ainda se aprecian os tres, ten un nome, os tres inferniños, sí. A canle estaba seca, evidentemente, o muro de contención está bastante derruído, pero levando xente que entendía desto, víanlle posibilidades, víanlle a posibilidade de crear ali unha zona húmeda, porque hai moita auga, hai varios regatos que desembocan ali, entón aí empezou a aparecer a idea de crear un proxecto xa un pouco máis amplio que abarcara o que é o espacio que hai entre a canle e o río e, a ser posible, as parcelas que estuveran alrededor. Compramos unha parcela, compramos outra, empezamos a traballar, son parcelas moi pequenas. Hoxe a nosa idea, que a ver se o conseguimos, é conseguir presentar xa un proxecto non completo, pero sí no que teñamos dereitos de actuación por compra ou por cesión ou por aluguer de aproximadamente unhas 3 hectáreas de terreno. Temos uns 8.000 metros cuadrados comprados, son múltiples parcelas. Ademais, eu teño terreos ali, teño un monte tamén de 1 hectárea, e estamos en contacto con outros propietarios para poder presentar un proxecto do que haxa un núcleo forte, que sería ese espacio que queda entre a canle e o río, que sería unha zona húmeda, crear unha zona, un humedal, que xo é en parte, e despois os terreos que están alrededor, crear un proxecto entre todo eso, no que poidamos controlar e actuar. Presentalo ao público, aínda que somos coñecidos, este proxecto non o publicitamos moito, en parte porque como estamos negociando as parcelas, eu tiña moito medo á hora de empezar a buscar os propietarios, de que fora difícil, de que houbera que a xente non o entendera, que houbera negativas a vender, pero a verdade é que non tuven demasiados problemas. A xente era bastante receptiva. E o cambio catastral non tuveches, é dicir, o que che vendía era o titular. Sí, pero hai problemas no sentido de que me costou ao principio traballo localizar os propietarios, a pesar
que despois, unha vez que me metín en todo isto, empecé a buscar documentación, incluso documentación que tiña na miña familia, resulta que todos, en certo grado, eran parientes meus. Cando mandas esa documentación ao catastro, o catastro pasa inmediatamente a nome da túa asociación. Hasta ahora sí. Sí, vale, de feito, pero claro, nós hai 3 anos que compramos a nosa primeira parcela. Hai o catastro, a verdade, que isto vino, unha vez que me metín da compra, o catastro, como sabemos, non está ben. Non, Ten errores, sí, incluso graves. de bulto. Sí. E de feito, para susanar parte deses erros, queríamos, por eso non lle dimos moita publicidade, estamos intentando comprar o máximo número de parcelas para despois facer un rexistro unificado de todas as parcelas, porque hai parcelas que non se sabe de quen son. Sí, Non hai absolutamente ningunha referencia, a pesar do coñecemento que teña a miña familia e xente que preguntei da zona. Entón, o noso obxectivo é chegar a acordos, a comprar, ter un núcleo forte, ter influencia, e despois chegar a acordos o máximo posible de acordos cos colindantes, que sean compatibles co noso proxecto. O que verificamos é que son parcelas que quedan á beira do río, que son pequenas, hai poucos eucaliptos, eran antigos prados que están abandonados desde hai ao mellor 30 anos, están colonizados, pois, sobre todo por salgueiros e algún eucalipto esporádico. Unha sucesión ecolóxica correcta, vamos, sí. E a xente non se pensa ocupar deles. Claro, non temos a capacidade económica de chegar e dicir, vamos a comprar todo isto, non. Entón, estamos intentando crear un modelo no que haxa xente que faga un convenio a longo prazo de xestión, buscar unha xestión que sea sostible, que non teña moitos recursos. Nos últimos 30 anos foi un proceso moi acelerado de abandono. No, de eucaliptización. Bueno, que casi é o mesmo. Sí, eu chamolle deserto verde, é iso. Teño fotos do que son as partes altas, que había moito pino, había castaños, de varios anos, bueno, hoxe en día de vez en cando ainda ves pasar algún camión con troncos de carballo ou cousas así que eu digo, bueno, pero onde demonios os foron buscar, porque ainda queda o último. E o que si hai, o que nos falta é un modelo para competir con eso. É dicir, un modelo productivo que sirva ter un exemplo de decir, mira, aquí temos unhas parcelas que están sendo explotadas de outra forma, que sirvan de exemplo e de modelo e que a xente o vexa viable. Mais ou menos 2005, 2006 foi. Decíamos, bueno, tanto falamos de ecoloxía en adega, mas parece que non temos os pés postos na terra, literalmente, non? E necesitamos un lugar onde necesitamos completar non só a loita, non só a teoría e todo iso, mas completalo con algo tangible, con algo que tocara a terra. Na Ulloa, a adega xa tiña feito moito traballo para defender o río Ulla cando Fraga queríalle colocar, non sei se 14, se 15 presas de minicentrais. E esa foi unha loita moi interesante porque naceu, non foi desde unha asociación ecoloxista, foi o propio pobo que empezou a xuntarse e chamaron por nós despois de que eles xa tiñan iniciado unha loita, un camiño. E esa loita gañouse. Hoxe dá gusto ver o Ulla cando vai caendo polas torrentes de Mácara e deixa aquelas pozas, dicir, aquelo todo iba a desaparecer, non? Entón, tiñamos xa ali xente coñecida, e entón eu iba con un compañeiro da adega polo camiño e dixe, vin así unha cousa chea de silvas, pero víase un pequeno telladiño e así unha trave desas que lle chaman burra, non, que son así curvadas, esa ten que ser, iso non xa van vender. Bueno, vámoslo ver.
Ao final convencímolo a Camilo, e hoxe Camilo está anda cerca dos 100 anos, Camilo é o noso máis socio, máis insigne, deunos a casiña que estaba debaixo das silvas e das xestas, medio oculta, mas despois dixo, con este pedazo de terra e a casa non vos dá chegado, vou vos regalar este outro trozo. En total, o que é o arredor da casiña, da eira da Xoana, debemos de ter 1,5 hectáreas. É un lugar interesante do ponto de vista xeolóxico, do ponto de vista climático e do ponto de vista global ambiental. Do ponto de vista xeolóxico é o encontro das materiais ultrabásicos que proceden do que chaman as rochas básicas do Lopolito de Melide. Entón, é o encontro das rochas ultrabásicas cun macizo granítico que está mantido por unha veta de cuarzo que mantén a altura. E nós temos unha parte da finca que é o que chaman o Coto dos Fogos. E o Coto dos Fogos ves como do outro lado do río hai sobreiras, deste lado do río hai carballos, como marcan as diferencias. É un encontro, xa digo, encontro climático e encontro xeolóxico. Cando nos chegamos e fomos quitando xestas, toxos, cortando, sabían os carballiños ni nada, como un fiño e tal. Mas como o proceso foi o que cortábamos, moíase, deixábamolo no chan, e aos 3 anos ou 4, aqueles carballos medraron, pero dunha maneira, é unha zona amable, climatolóxicamente falando. E despois, a parte da eira da Xoana, compramos o terreno do castro de Remonde, que é o que está enfrente do castelo de Pambre. Ten moita significación. Hai ali un castelo, hai ali un castro. O proxecto que inspira a eira da Xoana é recuperación dos saberes populares. Fixemos unha fundación, Fundación Eira. Tamén podíamos preguntar por que chamamos Eira da Xoana, pois porque a última propietaria chamábase Xoana e era moi querida. Tiña unha pereira que eu procurei conservala, agora xa está velliña, mas fixenlle espugas para ver se conservábamos as peras da pereira, porque tiña fama a señora Xoana, que cando a xente pasaba por ali, os meniños e todo iso, pois lle tiña unha periña para lles dar. É interesante porque é un exemplo da autosuficiencia coa mínima. É dicir, tiña a corte das vacas, a zona da parideira, a corte do cabalo, da besta, ali chamanlle a besta, a corte do cocho, en singular. Tiña o forno. É un exemplo de etnografía e de conservación do que ali había. E despois, digamos que a parte da eira da Xoana e mailo o castro de Remonde, que ven sendo o castro de Remonde, nós temos a croa. Estes proxectos de custodia que ten a adega non abarcan só a eira da Xoana. A eira da Xoana, digamos, pode ser a Cerna, o Xérmolo. A xente de Lugo sabe do que facemos e xa por varias veces nos regalaron terreno. Nós, por exemplo, en Friol, que é unha zona que clásicamente Friol, que é unha zona históricamente e de arqueoloxía moi interesante, mas pasou etapas de zona deprimida socialmente, mas hai ali terrenos moi interesantes. Por exemplo, unha das trozos que nos regalaron agora, que cerca d'1 hectárea, é o Cumio do Monte. O Rego Salgueiro dixen, Rego Salgueiro, se chama Salgueiro, aquí ten que haber auga, e non vemos a auga. Por que? Buscamos as vetas, non? Como é así, as nacentes das montañas. En todas as montañas de Galicia están as nacentes. Esa é unha das razóns por que nos opoñemos aos campos eólicos desa maneira. O sea, claro, porque están danando as nacentes das augas. En Adega hai un proxecto que se chama, parte do proxecto Ríos, hai o proxecto Charcas con Vida, que é un proxecto europeo. Entón, ali, agora xeneráronse zonas húmedas, charcas, xa teñen ras. E iso haberá 2 anos que se empezaron a facer as charcas de Rego Salgueiro. Mas o interesante tamén de Rego Salgueiro é que ten 2 mámoas que fan o linde do terreno. E unha das mámoas, que conserva ben os esteos da entrada, ten labrada a inscripción do sol. Cerca de Santiago, en Mos, Ponte Cabirta, chamase, e é tamén cerca d'1 hectárea.
E ali tamén estamos facendo un proxecto tamén de deixar o terreno o máis natural posible, a ver que dá, que ese terreno ecolóxicamente que é o que ten, e procurar que non medren, que claro, que non medren eucaliptos, que non medren cousas desas que nos están estragando o país. Hai outro proxecto de custodia que temos en Cotobade, que se chama o Couto da Irexiña. Eso leva un grupo de Cangas, se van desde Cangas e están traballando aí, eu non o coñezo. Mas hai outro precioso, que é un dos últimos que temos, que é o de Santo Estevo de Hermo. Santo Estevo de Hermo era un eucalital ao lado dunha fraga de carballos, natural, hai unha cascada, e hai un mosteiro en ruínas na zona, o mosteiro de Santo Estevo. Pertenece ao Concello de Barreiros. Bueno, pois o noso socio, un dos máis importantes que temos, que vamos citar aquí, Pepe Salvadores, mirouno, gustoulle, e agora están ali con un proxecto de Mariña Patrimonio e Adega e outros arqueólogos, e a idea é reconstruir o mosteiro de Santo Estevo. Nós facemos tamén festas porque procuramos sempre ter contacto coa xente dali, que nos axudan e que lles axudamos e que os visitamos. Temos unha burriña que é a Randulfa. A Randulfa é cariñosa e cando veñen xente de colexios, por exemplo, temos co Grupo Semente, co Grupo Semente que ten colexios en inmersión lingüística en galego. Tamén traballamos con protección de menores, tamén, que o contacto coa natureza pensamos que é moi educativo e que relaxa o corpo, non? Fixemos unha replantación de teixos, porque como temos colaboración coa Universidade en Lugo, había un programa de recuperación do teixo europeo, viñeron ali e dixeron, pois esta parcela que tendes aquí poderíanos valer para plantar os teixos e ver que acontece. Da Asociación Ridimoas, que nace do nome, vese que tamén ten o nome de río. Ridimoas era originariamente río de Moas. A nós nunca nos regalaron terra, é dicir, a xente se pudo vender cara, non a vendeu barata. Afortunadamente sempre dispuxemos de cartos, non polos socios, senón polos premios. Desde o primeiro ano, Ridimoas conseguiu 4 premios nacionais, de Radio e Televisión Española, que daquela época os premios eran de gran dotación económica, un premio europeo e despois premios Bandeira Verde de Galicia, que eran daquela xa de 1 millón de pesetas. Durante 3 ou 4 anos conseguiu eses premios, e o recoñecemento da UNESCO. Está declarada desde o ano 2022 de utilidade pública, de maneira que hai algúns empresarios que empezan a invertir na asociación para desgravar en facenda. Con eses cartos sempre pudemos mercar bastante terra, sempre souben que era unha loita rápida de facerte coa terra, posto de que a maioría da xente será maior. Estivo sempre ligada á educación secundaria, primeiro na Universidade Laboral, cos alumnos que repoboaron esta terra toda queimada, non había bosque. Casi todos os cartos van para mercar terra, e despois hai outra gran parte que é para eliminar mimosas, que son unha especie invasiva que leva 100 anos instalada, veu de Australia para facer titores para as viñas, as estacas para a rodriga. Hai que cortalas, e cando empezan a retoñar e teñen así como 10 centímetros de altura, hai que empezar a darlle unha aplicación de herbicida sistémico. O herbicida é moi tóxico para a persona que o dá, máis que para o suelo. E iso hai que dalo 5 veces ao ano durante 5 anos. Ese é un problema, ademais, pos incendios forestais, que como se metan nos acaciais, non hai maneira de apagaros porque arde o chan. E antes de iniciar isto, porque un grupo ecoloxista que dea herbicida parece que choca, fíxose durante 4 anos estudios
e a través da Universidade de Vigo, e é unha doutora de Coimbra. Eu estive na lectura da tesi doutoral na Universidade de Vigo, e a única maneira de controlalas é a cuestión química. O bosque foi seleccionado pola NASA a través do programa de Al Gore, do vicepresidente de Estados Unidos, pos estudios do cambio climático. Había que facer análisis de suelo, de auga, atmósfera, cobertura vegetal, bueno, todo o habido e por haber. O programa GLOBE diunos unha visión global. Tivemos por primeira vez un grupo ecoloxista en Galicia, tuvo a gran imaxe, o planeta. Empezamos a ver a Terra globalmente. Cando sacou os premios a Xunta Bandeira Verde de Galicia, valorouse a través da comunidade científica o poder saber todo como estaba, sin moverte daqui dunha aldea, vías exactamente como estaba o planeta, o degradado, xa que estaba todo. Neses anos acuñouse a palabra defaunación, e Galicia xa estaba dentro da defaunación, xa pasara a fase da deforestación, e agora estábamos na defaunación, cunha pérdida biolóxica como nunca pasara. O do programa GLOBE foi fantástico porque despois a NASA seleccionou este bosque para facer a avaliación do cambio climático. Un bosque non é un monte, como dice algunha política. Redimor non era un monte, era un bosque de millor de árboles. Eso necesitaba un tratamento especial. Criaban especies que xa non criaban noutros sitios, e topáramos plantas herbáceas que nunca se citaran en Galicia. O último que fixemos, aparte de estarmos na xénese do Parque do Xurés e do Invernadeiro, loitamos para protexer Penacorneira. Presentáramosla primeiro para a Rede Natura, non entrou, e despois estivemos presentando sempre alegacións para que se parara, porque é unha paraxe granítica que cada bolo que levas non volva a nacer. Non é un árbore que pode volver a nacer. Entonces son bolos de grano diorita, non é o granito que hai aquí abaixo. Finalmente declarouse monumento natural, aceptáronse as alegacións, parte das alegacións nosas, e a máis importante era unir o bosque todo Redimoas con Penacorneira. Ese é o gran proxecto. Vamos a falar dunhas 3.000 hectáreas. É o último bosque que daba de plantas raras, de reliquias, como é a cerdeira de Acios, o Prunus padus, ou a cereiro, o Prunus lusitánica. Así que o noso proxecto é unir toda esta parte con Penacorneira. Estamos nunha zona de moi forte mediterranización, que se está simplificando en dúas estacións, unha húmeda e unha seca. A precipitación se concentra puntualmente e despois pasa un bucle moi grande en que o bucle entre a temperatura e a precipitación cada ano é máis larga. Galicia vai a ter un problema de incendios recurrentes constantemente porque a temperatura sitúase alrededor dos 40 grados, ao mellor en 20 días ou 25 ou máis. E todo o vesticho de humedades aparece. Basta que un individuo, unha persona sola, poña lume, xa para facerse un incendio de copas. En Redimor xa dispoñía de 500 hectáreas, non tiña máis, porque non tuvo cartos. Problemas que nos pasa a asociación, non sei a vos, que é a continuidade. Eu estou aí desde o principio. Os amigos que me apoyaron e a xente que me apoyou, como meu pai ou como outros, como dicían os versos de Juan Ramón Jiménez, xa morreron aqueles que te amaron. Entonces o único que pretendía xa a contrarreloj era que cando te foras que quedaran os páxaros cantando. Eso era o que ti debías pretender, porque ti baste. Non. Redimor xurde como actividade extraescolar. No ano, empezamos no 75 a preparar. E no 88, desa actividade extraescolar Legión Verde, pois xurde a Asociación Redimoas. Créase na Universidade Laboral, no local Aula Verde. Créase, ademais, unha colección museística, créase o Centro de Recuperación de Fauna do Rodicio,
que é unha creación da Asociación Redimoas, e todos os centros de Galicia. Ahora mesmo non pode ser xa unha asociación de voluntarios, porque isto non funciona por voluntarios. Ti agora tes aí xente sacando mimosas na Barbaña, e unha persona che cobra por un tal, pois, 1.000 euros, 5.000 euros, é dicir, hai que sacar as mimosas, pero tes que sacalas pagando. O herbicida é caro e depois sabes que son 5 anos para sacares unhas parcelas. Depende dunha voluntad política de creer no teu sitio. O que está pasando co medio natural está pasando co idioma, é o mismo, vai todo unido. Non é que te contradiga, mas eu vexo todo coa visión sistémica, dun ecosistema, dun gran ecosistema. Entón, un gran ecosistema ten os seus depredadores, os seus construtores, e os depredadores, neste momento digo, as grandes multinacionais, que están imbricadas coa política. Meten a xente nas cidades, e ali hai escolas, ali hai centros de saúde, e abandonan o medio natural, o abandonan e escamoteanlle, escatimanlle unha escola para uns meniños, que mellor son 5 meniños ou 6 meniños, cando iso é rentabilísimo, porque se tú tes xente vivindo, está mantendo o territorio de todos. O problema é esa masiva urbanización en que a humanidade se abocou. Xenera persoas que están lonxe do que é o ciclo da vida. Cando a administración non fai, pois que estamos facendo, que é custodiar o territorio na medida en que nos podemos.